O concelleiro de Economía de Cambados explicou as razóns polas cales o mercado ambulante da vila continúa pechado. Xurxo Charlín asegura que a única maneira de garantir as medidas de seguridade impostas polo estado de alarma pasaban polo traslado do mercado á Rúa Nova. Hai un protocolo que nos remitiu o Estado para a apertura de mercados, onde nos indica que temos que cumprir tres factores. Por un lado, distanciamento dos postos, por outro lado, que haya un control de acceso e por outro lado que se faga nun recinto pechado. Dende o goberno municipal entendíamos que era máis factible facer un recinto pechado na Rúa Nova, cortando 3 bocacalles que nunha esplanada de 2000 metros, onde se está facendo o mercado. Dende o goberno explican que ter unha reunión agora non sería posible dada a situación do estado de alarma. Por iso, Xurxo Charlín chamou persoalmente a todos os vendedores. O concelleiro asegura que nun primeiro momento os vendedores estaban de acordo, pero que posteriormente decidiron non trasladarse. Nós mantivemos o diálogo dende o comezo, dende o principio. O que pasou é que hubo un cambio dun criterio por parte dos ambulantes do día para a noite. Pasaron de estar todos de acordo de repente decir que non, que querían manterse na mesma ubicación. Nós, ao ver que non hai ese compromiso por parte deles e que non hai esa colaboración coa administración, entendemos que é mellor esperar e facelo máis para adiante. Os partidos da oposición criticaban que o Concello non tiña os informes necesarios para garantir a seguridade na nova localización. Unhas declaracións que o desminte o concelleiro de Economía asegurando que estaban traballando en todos os trámites necesarios. Falamos coa Consellería de Medio Rural, fixemos un plan de tráfico, coa sinalización, que os vehículos de emerxencia, os vehículos particulares poderan acceder á zona. Tamén se fixo unha planimetría e se fixo un reparto do mercado. Falouse cos comerciantes da rúa e máis con algúns veciños. Tiñamos todo preparado e de repente, da noite para a mañán, nos atopamos cun escrito presentado polos ambulantes dicindo que non querían cooperar, que querían montar na zona onde viñan montando actualmente. Xurxo Charlín pide cooperación aos vendedores para poder chegar a un acordo e resolver a situación canto antes. Nós entendemos que é unha situación difícil para eles, pero é unha situación difícil para todos, non só para os ambulantes, sino para o comercio local, para a hostelería, para os veciños e mesmo para as administracións. O que temos é que poñer todos da nosa parte para intentar sair canto antes desta. O concelleiro descartou a solución dos vendedores de valar a zona cos seus camións explicando que non sería posible porque non respetaría distancias mínimas. Tamén asegurou que os propios camións collerían nas rúas seleccionadas para poñer os diferentes postos. Segundo Xurxo Charlín, o traslado permitiría cumprir coa lei e garantir a seguridade de todos os veciños.